O sector turístico agarda a chegada do verán cos brazos abertos. Confían en que sexa o tempo da reactivación, unha idea que apoian os datos do Observatorio de Turismo da Deputación de Pontevedra. Son datos que damos con moita prudencia e con moita cautela, non porque creamos que podan ser menores, sino porque creemos que van a ser bastante mellores. A experiencia sinala que o pico de reservas das entre o 28 de xuño e o 10 de xullo, polo que se podería acadar o 75% e o 80% de ocupación en xullo e agosto, respectivamente. Non se descarta un forte incremento de ata un 15% sobre as previsións se a pandemia sigue contida. Segundo o observatorio, os de agosto son os mellores datos. Na comarca do Salnés roldaríase o 71% de ocupación, mentres que na de Pontevedra sería case dun 68% e en Caldas do 50%. En canto aos destinos máis populares, Sanxenxo situaríase nun 70%, Pontevedra nun 60% e o Grove en case un 57%. Somos un destino moi atractivo, hai seguridade plena, por lo tanto a xente que pode vir a visitarnos con plenas garantías. En canto ao mes de xuño, os datos de ocupación da provincia de Pontevedra foron de case o 43%. Destaca Pontevedra cidade, que rexistrou un 52,7%.